Ola, son Daniela Doura Ríos e hoxe vou vos falar sobre o libro Atranco no banco de Manuel Núñez Singala. Manuel é un escritor galego nacido en Lugo. É coñecido polas súas obras cheas de humor e retranca. Entre os seus libros máis destacados está Menú de enganos, O achado do castro e Comedia bífida. Atranco no banco é unha comedia moi divertida que conta a historia dun intento de atraco bastante peculiar. Todo comeza cando Lois e Rafael, dous ladróns pouco preparados, deciden roubar un banco. O problema é que os dous atracadores son bastante trapalleiros e nada se lles dá como esperaban. Desde o primeiro momento, a situación vai complicándose cada vez máis e aparecen discusións, malentendidos e momentos absurdos que fan que o atraco se converta nun auténtico desastre. Dentro do banco tamén coñecemos ao director, Serafín, que resulta ser o cuñado de Lois, un dos ladróns. Serafín é un personaxe moi curioso que resulta ser máis sospeitoso e máis interesado polos cartos que aos propios ladróns. Tamén aparece a secretaria, que ao principio parece unha persoa tranquila e inocente, pero pouco a pouco vai demostrando que sabe moito máis do que os demais pensaban. A historia está chea de enredos, plans que saen mal e momentos moi cómicos que manteñen ao lector atento en todo momento. Se queres pasar un bo rato cunha historia chea de humor, personaxes disparatados e situacións sorprendentes, anímovos a ler Atranco no banco, porque ás veces os plans mellores preparados poden acabar sendo o maior dos desastres.